Cho! Cho, meto bicho! Vamos! Vámonos, animaliño! Cho! Pero vamos a ver, tanto que lle fixeche, que lle puñeche? A que non sei que me daba cando ibas en pelotas por aí e puxinlle unha bata de mamá, macho. Porlle unha bata de... Baixa, modiño, cuidado. Baixa a modo, que Dios! Outra! A ver, a modo aí. Outra! Oye, pois mira tú como estará a túa mai, que lle queda mellor a bata que a ela. Mi casa. Mi bata de casa, sí. Mi casa. Opa, macho, oiches o que dixo? Mi casa. Ainda vai ser fillo do marqués. Como vai ser fillo do marqués? Como vai ser fillo do marqués? Pero, que berros son eses que non deixades dormir a nena? Pero a cara, macho. E ainda un pregunta. Polle dicir unha cousa. Mire moi ben con que compaña Samba, que mira que fillo lle saiu, colega. Que dicides de fillo? Que é iso? Que é iso? Ahora dixolle unha cousa, Se este é seu fillo, a madre é a duquesa de Alba, Se, home, se. Disimule ahora, renegue do sangue do seu sangue. Somos moi amigos do fliqui e por non queremos responsabilidade. Mi casa. Tú, asco de país. Pero, que me estás dicindo, Tocho? Como vai ser fillo meu este... Para! Seguro que é o extraterrestre do que fala a radio. Mi casa. Mi casa, mi bata de casa. Xa tes a bata de casa, home, cala xa. Ele, claro, home, estamos tontos nós. Sí, conozco, José Luis, tranquilo. Que che vai dicir? Este é o extraterrestre que anda buscando o gobierno, que yo vamos vender por 1 millón de euros. Pero, Tonicho, como ides facer iso? A mí non ves que van facer experimentos con el, pero non vos dá pena. Como experimentos? Tamén fai o gobierno que está experimentando comigo a ver canta Juanto vivo sin cobrar a pensión. Eu quero, macho, que son un desfeito da loxe, macho, un inculto de nada. Que mira por min, Mira, ímonos deitar, que amanhã xa veremos o que facemos contigo, neniño. Mi casa. Sí, tranquiliño, pois irei te dormir comigo, vamos. Teléfono. Ai, Casa. Bueno, isto ten un descontrol, un desproporción de brazos. Aparte, non é normal que se vai deitar o marqués co fillo. O que eu dixo, macho? Non hai moral. Tú, asco de país.